local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de LUNS, día 7 do mes de marzo. Eh, asistimos na radio e na televisión de Cerceda. Tamén se o desexan a través de internet en rtvcerceda.com. Hoxe, lles falaremos, pois, de o COVID, eh, baixamos lixeramente a incidencia aquí en Cerceda e tamén eh, eh falaremos que dende o se eliminanse os seguimentos, as cuarentenas por seguimento. De iso a falar neste informativo, como tamén da programación por parte do Concello de Cerceda para a que é o Día Internacional da Muller. Sabremos que o que se vai a facer. Tamén hai mañán día 8 recollida de plástico agrícola, na nova eh, un novo servicio que se vai a facer para as explotacións agrícolas e gandeiras do noso Concello e tamén o Concello organiza un taller de creación de contidos digitais contra a violencia de xénero, en este caso é para os alumnos dos colexos de Cerceda e tamén unha charla sobre novas tecnoloxías para os pais e as nais que serán os mércores deste mes de marzo. Tamén, eh, dende o Catastro nos informan que hai un novo servicio de videoconferencia que se vai poder poñer a funcionar en breve para facer a consulta do Catastro sin ter que achegarse ata as súas oficinas. Tamén falaremos da renovación do DNI que este mes de marzo se pode facer aquí en Terceda e aínda quedan prazos. E tamén está aberto o prazo de admisión para os novos alumnos nos colexios de Cerceda, no cruce en no Celso Emilio Ferreiro da Silva. Nos deportes repasaremos os resultados da fin de semana, hoxe nos centramos no fútbol e eh, no pádel, mañan tamén falaremos de atletismo, tamén falaremos de salvamento acuático, etc. En canto tempo, as previsións para mañan son de chubascos xa que esta noite vai a pasar unha fronte e eh, mañan quedarán resquicios con Zeus alternando nubes e claros con chubascos. Temos 22 casos nos últimos 14 días no noso Concello. Houve unha lixeira baixada, así que a situación é esa. Nos últimos 14 días, a expensas de ter datos da incidencia, ou mellor dito, dos casos reais que temos, pois agora o que nos ofrece o Sergas é a información dos últimos 14 días. Temos 22 casos aquí en Cerceda. Nas últimas 24 horas volvemos a pasar de 1.000 casos en toda Galicia, 1.371 eh, persoas infectadas máis en Galicia. Insistimos nos últimos lunes, eh, pois tivemos menos de 1.300 nos últimos dous lunes, así que podemos interpretar que de novo hai un lixeiro repunte de casos de infección en Galicia. E nas últimas 24 horas faleceron dúas persoas por culpa da COVID, segundo tamén nos informan. No noso hospital, de referencia que o Choac hai 82 persoas ingresadas en planta, tres menos que o pasado Benres, mentras que nas UCIs nos críticos, hai sete, hai unha máis que o pasado Benres. Os concellos do arredor, por exemplo, a cidade da Coruña, subiu lixeiramente o seu número de incidencia ou de contaxos, ten 1.684, Culleredo tamén tivo un lixero repunte, 213, Carballo tamén subiu algo, con 202, Laracha mantense, máis ou menos, con 88, Orde subiu tamén a 76, Carral con 29 e Tordolla baixou con, lixeiramente con 27. Son datos dos últimos 14 días. É decirlle que dende hoxe se eliminan con carácter xeral as cuarentenas en Galicia que pasarán só a facerse a centrar os esforzos nos ámbitos vulnerables, que son os hospitais, as residencias ou nos centros de día. Eh, eso sí, o aillamento, no caso de ser positivo, si se mantén, E, a pesar de que Galicia xa pediu en varias ocasións que se reduzca, se mantén de momento os sete días de illamento no caso de dar positivo. Se consideran positivos confirmados tantos os que sexan por probas realizadas no sistema sanitario, en as oficinas da farmacia, como os resultados de test realizados na casa. En caso deste último de dar positivo nun test realizado na casa, hai que notificar o contagio a través da web de autodeclaración ou no teléfono 881-540045. 881, 881 O que sí xa non se vai a facer é a excepción dos entornos, como decíamos, vulnerables, o que xa non se vai a facer é a identificación de contactos estreitos. É decir un positivo recibirá a chamada do sistema sanitario para informarlle das medidas que ten que ter el de aillamento e proporcionarlle unha baixa no caso de ser necesario. Pero xa non se vai a preguntar con quen tivo contactos. Agora se pasará hacia unha fase de autocuidado. O sistema non fará rastrexo porque non se vai a facer cuarentenas, pero os positivos deben avisar os seus contactos para que extremen as precaucións E nos 10 días seguintes estén pendentes por si teñen síntomas Aí logo xa deben tamén tomar as medidas en este caso recomendadas Se considera contacto estreito a toda a persoa que estivera durante alo menos 15 minutos eh, A 2 metros do positivo e sin mascarilla Os contactos estreitos Eh, en 10 días posteriores, deben usar constantemente a mascarilla e eh, non participar en actividades con outras persoas que requieren quitala, como comer, beber, etc. Pero a noticia, como decimos, é a de que se eliminan as cuarentenas ou rastrexos dos contactos estreitos. Eso sí, a persoa que da positivo sigue tendo que estar sete días aillada no seu domicilio ou no lugar que estime oportuno non se farán probas diagnósticas salvo nos ámbitos, como decimos, vulnerables, hospitais, centros de saúde, etc. Si, eh, non se, si en este caso non se farán as probas diagnósticas, sino período de 10 días se desenrolan síntomas compatibles coa COVID-19, entón si que eh, haberá que facer esas probas diagnósticas a través do SERGA. Se pode solicitar proba diagnóstica no teléfono 8... 981 e as persoas que traballen en entornos vulnerables tamén poden pedila no Servicio de Saúde Laboral. Pouco a pouco vanse relaxando as medidas de restricción. Esperemos que vayan acompañado, evidentemente, con unha baixada importante da incidencia. De aumento se baixa pouco a pouco. Cambiamos de tema. Mañán, día 8 de marzo, é o Día Internacional da Muller. É o Día da Muller. O Concello de Cerceda, como ven sendo xa tradicional todos os anos, adica este día a lectura do Manifesto Feminista. Será ás 12 do mediodía de mañán, martes, día 8 de marzo, no campo da feira de Cerceda, onde teña lugar a lectura do Manifesto Feminista, e donde está invitado todo o mundo que desexe. Esto será, como decimos, mañán no campo da feira de Cerceda, ás 12 do mediodía, lectura do manifesto feminista, porque ademais, evidentemente, é o día da muller. E seguindo con máis actividades relacionadas co día da muller, o mércores, pasado mañán, Eh, no Auditorio Municipal, ás 12 do mediodía, haberá un debate con alumnos da eso sobre eh, o tema da muller. Eh, o sábado, o vindeiro sábado, ás 8 da tarde, sábado, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, Bravas, de Isabel Risco. Se trata de un espectáculo unipersoal no que nos ofrece o seu particular, a súa particular visión da historia das mulleres galegas a cargo, como decimos, de Isabel Risco. Se alguén quere a, eh, ver este espectáculo de Isabel Risco chamado Bravas, deben chamar e anotarse aínda que é gratuito, preiamente inscribirse no teléfono do concello 981 68 50 01. Será, como decimos, este próximo sábado ás 8 da tarde no auditorio municipal de Cerceda coa mesma temática, o día da muller de mañán martes. E tamén o domingo 13, o domingo 13 ás 6 eh, da tarde este próximo domingo no Auditorio Municipal haberá a obra Igualdade, onde estás? de Fanny Triana eh, un, un espectáculo de ilusionismo para todos os públicos tamén paralelamente se vai a facer unha exposición chamada as mulleres que nos construín con traballos realizados por alumnos de primaria de os colexios de Cerceda, do Cruce e do Celso Emilio Ferreiro. Será na Biblioteca Municipal de Cerceda cando se expoña se eh, estes traballos. Desto de tamén seguiremos informando, pero lembren que mañán o Día da Muller, lectura do Manifesto Feminista as 12 no campo da feira e a fin de semana tanto sábado como domingo haberá E ilusionismo e tamén teatro unipersonal para ou ca temática tamén do día da muller e da que xa se poden ir anotando todos aqueles que queira. Cambiamos agora de tema pero de algún xeito eh, temos que falar da actualidade porque eh, mañán, día 8 se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola. O próximo martes, mañán, día 8 de marzo, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. Se alguén quere, ainda está a tempo, ten que chamar o teléfono de Medio Ambiente, que é o 881-046776. 881-046776. Ainda que, evidentemente, a xente xa chamou a maioría da xente interesada xa chamou nos días anteriores porque deben indicar para poder facer a recollida o lugar e a cantidade de plástico que teñen que recoller. Mañán, xa saben todos aqueles que xa chamaron, teñen que lembrar que será cando se faga a recollida de plásticos agrícolas por parte do Concello de xeito gratuito e a través do Departamento do Medio Ambiente. Voltamos á temática do Día Internacional da Muller porque aproveitase tamén para falar da violencia de xénero. E para elo, o Concello de Cerceda organiza un obradoiro contra a violencia de xénero a través dos contidos digitais. Será do día 11 de marzo ao día 8 de abril polas tardes dende as 6 ata as 8 na Biblioteca Municipal de Cerceda impartida pola Asociación Xeneme innovación social. O programa do taller vai enfocado a respostar as necesidades nos procesos creativos, a resolver dúbidas, e escoitar as necesidades da mocidade e a, forzar, a fozar cas ferramentas de creación digital para xerar unha campaña ou o que xurda para a sensibilización contra a violencia de xénero se farán vídeos, reels, tiktoks, fotos, etc. Se vai aprender a facer contidos digitais cos teléfonos e mellorar as habilidades creativas, sempre concienciándoos coa igualdade de xénero e contra a violencia de xénero. En este caso vai dirixido os alumnos da ESO. Se si queren inscribirse poden facelo a través da web de mullercerceda.org e tamén precisamente con esa mesma temática haberá unhas charlas sobre novas tecnoloxías para pais e nais este mércores atendendo evidentemente a eh, as novas tecnoloxías para evitar a o sexismo e eh, tamén a violencia de xénero. O próximo mércores, este vindiro mércores día 9, o concello organiza un obradoiro participativo para repensar a educación dixital e a súa relación coa violencia de xénero dirixido os pais e as nais. Será de 6 da tarde a 8 no Colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva este próximo mércores e tamén o mércores da 6 aí no Colexo da Silva. E no Colexo Cruce será o mércores 23 e o mércores 30 de marzo tamén a esa mesma hora pola tarde. As plazas son limitadas e se alguén quere participar ten que chamar o teléfono do Concello 981 68 -50 01. Ahora hablamos de un nuevo servicio que vaya a ofrecer o catastro, un servicio de videoconferencia, informar. sobre a posta en marcha na Dirección Xeral do Catastro do novo Servicio de Atención por Videoconferencia chamado Catastro Directo, CADI. Este servicio estará disponible nos servicios de atención ao cidadán en todas as xerencias do Catastro e vai a permitir que os cidadáns sexan atendidos por videoconferencia polo persoal funcionario da xerencia aforrando deste xeito desplazamentos innecesarios ás súas oficinas. Este novo canle é especialmente útil para a atención aos cidadáns no ámbito catastral, xa que permite, a diferencia da atención telefónica, amosar aos cidadáns a descripcións gráficas das súas parcelas na sede electrónica do catastro sin necesidade de que este se desplacen presencialmente ás xerencias do catastro. A data prevista para o inicio do proxecto é a partir do día 14 de marzo e un servicio cuya prestación está suxeta a cita previa. Os cidadáns que desexen concertar cita a partir desta data poden, se si xa o desexan, facelo no teléfono 91 387 4550 ou no 902 37 36 35. Falamos da renovación do DNI, da posibilidade de facelo aquí en Cerceda. Os próximos días, daza 7 e daza 8 deste mes de marzo, que é xoves e venres da vinteira semana, se pode renovar o DNI en Cerceda. Decir que o xoves daza 7 xa están as plazas cobertas e queda algunha praza vacante aínda para o venres daza 8. Así que se alguén quere renovar o DNI aquí xa en Cerceda, que sepa que o pode facer na vinteira semana. O venres quedan prazas libres. Se alguén quere, ten que solicitala previamente en que facelo a través da Policía Municipal de Cerceda que está na planta baixa da Casa do Concello ou por teléfono marcando o 608-58-69-40. Lembrando que as plazas son limitadas e se seguirá o orden de solicitude, pero de momento aínda hai prazas libres. Tamén dende os colexos de Cerceda, especialmente nos informan dende o colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva, de que, este, de, de que, de que a pasada semana está aberto, ata o día 21 de marzo, está aberto o prazo para a solicitude de admisión de novos alumnos aos centros escolares, evidentemente, tanto no colexo Cruce como no Celso Emilio Ferreiro da Silva, para os novos alumnos, aqueles que se incorporan por primeira vez ao sistema educativo ou aqueles que tamén cambien de centro escolar. Unha vez eh, pechado o plazo, ata o día 25 de abril non se xará a resolución definitiva. Decir que no colexo o Celso Emilio Ferreiro de Asilva, eh, hoxe, día 7 de marzo, pola tarde, os que nos sigan o informativo do mediodía estarían a tempo, pola tarde, dende as 4 ata as 5, terá lugar unha xornada de portas abertas para que as familias dos novos alumnos que, que queiran entrar no colexo podan coñecelo con detenemento. Pois, en aos deportes, ímos xa repasar o calendario os resultados deportivos desta fin de semana quedando pendentes tamén para a xornada de mañán con máis detenemento falar do club de natación Cerceda desa campeonato galego que tivo lugar este pasado sábado na categoría Levin e tamén de aletismo porque a Letica Silva volveu a competir en campeonatos xa importantes e con magníficos resultados. Decir que, en aos partidos desta fin de semana en a segunda categoría Galicia. Falamos de fútbol. O San Martiño descansou nesta fin de semana e o Queixas xogou o seu partido en Teixeiro co resultado de Teixeiro 1, Queixas 2. Importante vitoria para o Queixas que se, se mete nos postos de ascenso, nos postos de playoff de ascenso merced a esa vitoria traballada que non chegaría ata os últimos minutos. Eh, Samuel Pereiro, que nos ofrece esas imaxes que poden ver as que estén vendo a través da televisión, de ese encontro que tivo lugar onte nos informa evidentemente como foi o encontro. No descanso se chegou con empate a un tanto tanto do equipo do Queixas por medio de Cotelo, de Suso, que puxo por diante o Queixas, pero pocos minutos despois chegaría o empate do equipo local a, bolón, a balón parado nun remate de cabeza. Era o empate a un tanto, pero o equipo do Queixas na primeira metade foi superior e tivo ocasións moi claras para poñerse por diante, pero non foi así. Chegaron ao descanso con, ao descanso con empate a un tanto e na segunda metade a, ah, evidentemente seguiría a mesma tónica superioridade do Queixas ocasións clarísimas, tiro solongueiro man a man contra o porteiro pero non entraba e ata o último minuto prácticamente os últimos 3-4 minutos non chegaría o tanto de, Kemi, de Kevin que lle daría os tres puntos o Queixas tres puntos importantes como decimos que elevan o equipo de queixas a poñerse agora no playoff de ascenso terceiro clasificado e eh, insistimos que incluso con algún partido menos que algún dos equipos que o preceden. Eh, pasamos agora á terceira categoría Galicia, donde o Atlético de Cercedense deu un golpe de autoridade nesta xornada. Despois de perder na casa, xogaba a domicilio contra o segundo clasificado, que era o Aranga, e nada máis e nada menos que venceu por 3 a 8, un resultado insistimos cun golpe de autoridade do Cerceda do Atlético Cercedense nesta categoría de terceira Galicia sendo líder e ademais meténdolle unha un vamos a ver, un resultado evidentemente de paliza O segundo clasificado, 3 a 8, xa no descanso no descanso se chegaba con un a 5 que ampliarían ata un 6 e ao final remataba o encontro con 3 a 8. De algún xeito deixaba claro que son os favoritos a ser primeiros clasificados nesta liga. Os tantos do equipo cercedense, que foron superiores durante todo o partido, foron 4 eh, tantos para David Barreira, 2 tantos para Julián, outro para Joel e outro para Bruno. Na clasificación, como decimos, líder destacado de novo o Atlético Cercedense. Nos, humos, nos imos o fútbol de base do Cerceda, do Atlético Cercedense, donde os xuvenís xogaban, tiñan que xogar en Betanzos e se aplazou o partido pola COVID, por motivos de casos de COVID. Os cadetes do Atlético Cercedense xogaban na xornada do sábado e empataban na casa a dous tantos co Atlético San Pedro. Atlético Cercedense 2, Atlético San Pedro 2, os tantos do Cerceda, de Diego Roca e de Daniel. Os infantís gañaban claramente en ordes na xornada de onte pola mañán Eh, Ordes B0, Atlético Cercedense 5. dous goles para James, outro para Hitor, outro para Diego e outro para Miquel. Os alevins eh, en esta xornada descansaban e os Benxamins eh, vencían na casa contra o Sada C. Atlético Cercedense Benxamín 5, Sada C 2, ese foi o resultado. No fútbol de veteranos, na primeira división de veteranos, Cerceda 0, Fonte Mayor 3 xogado onte pola mañán en Orellán, e o sábado pola tarde na terceira división de veteranos as Pontes 6, Rodís 0. Mentras que o San Martiño nesa mesma categoría vencía por tres tantos a dous o Cambres. San Martiño 3, Cambre 2, con tantos de Alejandro Queijo, dous tantos e outro de Alejandro Alonso. Tamén falaremos nos próximos días do fútbol de Peñas que xa comenzou fai varias semanas e donde temos tamén dous representantes tanto o Rodís, a Peña Rodís, como... Peña Meirama. En canto o pádel, pois pues, decirlles que malos resultados para o equipo de pádel de Cerceda, tanto masculino e femenino, que xogaban na casa este pasado sábado. Pádel Cerceda masculino perdía por 1 a 4 contra as cuas Santiago, mentras que por ese mismo resultado perdía na casa o Cerceda de pádel femenino por 1 a 4 contra o pádel Ribeira. <music> xa en canto tempo decirlle que tras o paso de unha fronte que vai a chegar esta tarde noite ou esta noite madrugada vai a pasar unha fronte que traerá precipitacións tras o paso desa fronte mañán martes quedaremos nunha zona con chubascos que veñen detrás da mesma de xeito que tenemos un día con ceos con alternancia de nubes e claros e con chubascos que serán máis frecuentes e intensos pola mañán e que irán remitindo a medida que avance a xornada a cota de neve comenzará nos mil metros e irá subindo durante a xornada xa que evita tamén irán subindo as temperaturas, especialmente as mínimas que terán un moderado ou notable ascenso, mentras que as máximas continuarán sin cambios. Os ventos soprarán moderados en xeral comenzando o día de componente sur e irán virando a oeste ata chegar incluso pola noite a nordés. Pois pues que o tempo rematamos o informativo nesta xornada de lunes, mañan martes voltamos. Recibamos saúdos na radio, está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, Na televisión está Manuel Eirís e na redacción a que nes falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.